Hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. Espera. Hai que volver a empezar, Moi bons días, familia. É a lei ou non é a lei? Non o sei. O que sei é que hai receito mexicano. Mexicano é do está che bo. Aí, ben parellos, como na zona ourensana de Avión, que hai moito mexicano e moito galego e fusionanse. Pois hoxe, máis ou menos o mesmo. Importante para todo isto é que ter moito ánimo para cociñar. Así que o que imos facer é directamente vir para aquí porque ten unha chea de ingredientes e uns tacos que vos vai estoupar a cabeza. Xa veredes por que sí. Porque hoxe que falamos moitas veces das receitas de aproveitamento, xa veredes como vou a ser o rei de verdad. Por que? Porque nunhas sobras dun cocido que teño por aquí do día... Fai 2 días que comín. Xa, nin onte. Antonte comín cocido, vamos poñer estas historias para facer unha roupa bella, que moita xente na casa dirá a roupa bella fago eu todos os días. Pois xa verás, podes facer uns tacos increíbles de roupa bella con lagostino e unha mayonesa de chipotle que che vai a facer a papila gustativa. Pum, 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 como unha festa, como unha verbena. Mirad o que temos por aquí, presentamos ingredientes. Bos días a todos, gracias de novo por estar aí e empezamos a cociñar. Veña, por aquí, lagostinos. Temos tamén un poquichiño de viño. Temos perexil. Hai moita xente que dirá, é o coandro, perexil. E temos por aquí esa roupa bella, esas sobras da carne, que é un pouco de polo, un pouco de xarrete, chourizo, e algo de panceta. Xa veredes que cousa tan maravillosa. Cogombro, un chisco de ovo. Temos por aquí tamén un chile fresco vermello. Temos lima, temos aguacate, temos uns chipotles. Falaremos tamén dos chiles, vale? Das súas variedades. Temos un pouco de ceboliña. Temos pemento vermello e verde. E, por suposto, para que todo vaya ben abrazadiño e unha aperta bonita, unhas tortillas de maíz. Roupa bella, non como a ti que sempre me vais estrenando roupa. Que pasou? Hoxe veño como da popular do instituto. Sí, que pues, nunca fun, Pues eu sempre pouco, fun verdad, máis pouco, perfil baixo. Bos Pero, días. Mira, un saúdo para os populares. Mira, que Bueno, estou. por populares, di. Sabes o que tes? Ese rollo de animadora un pouco, non? Animadora, non me poñas, non me quites categoría. De cheerleader, Son a cando popular van do así, instituto, que cando van animadora. xunto o tipo que é o quarterback, que é o típico cachas de ollos azuis, cun así cun peinadiño de Onda Pipelan, que todas as Tiras series así, son parecidas. tiras deses no Non, instituto. bueno, tiña Onda Pipelan, pero non era loiro, nin era cachas, nin nada polo estilo. Pero tiña moitísimas animadoras polo medio. Non, tampouco é verdad. Pero sí que recordo este tipo, a min gústame as beisboleras, chamanlle. Xa sabes máis que a min. É que eu ando moito, eu afío moito, entre que vou lendo de vez en cando dos chipotles, outra cousa tal, a veces encontro algunha iscata e sigo lendo por aí. Mirade, hoxe estábamos a falar de que vamos a facer unha receta de aproveitamento destas de verdad, porque temos carne do cocido. E algún dirá, pero vais botar chourizo a un taco? Sí. Cociña fusión, non? Eso, aí estamos, así me gusta, xa está esta posta tamén, Lidia, tal. Cocina fusión, e dirá algún, pero vas poñer un lagostino con... Queda increíblemente ben. Moitas veces, cando estamos falando dun maremonte, non encontramos... É que eu, se me como unha paella con unha ameixa e un cacho de polo, está riquísimo. De feito, xa dixemos máis dunha vez, eu polo menos, que eu as lentellas mariscadas que fago pois, con lagostino, con ameixa, con calamar, sempre lle boto caldo de polo. Sempre. Marida moi ben, xunta moi ben. Así que probade na casa a facer este tipo de cousas porque quedan maravillosas. E non lle botamos o bacallau tamén, que decir, ao final. Exactamente. Vale, o que imos facer de primeiras é coller xa este pemento, colleme outro pemento tamén, exactamente, e colleme a ceboliña, porque imos facer unha cousa. Vou empezar a facer un pequeno rustrido, vale, e imos meter despois a carne. Xa veredes que a cousa é ben xinxela, porque unha roupa bella que hai xente que lle bota tomate, outra xente que non. Eu creo que quede ben sequiño hoxe o noso guiso, porque non quero que molle despois a nosa tortilla de millo. Pero sí que é importante tamén un pouco entender que imos facer, porque un taco sen salsiña polo medio, sen un pico de galo, hoxe é moi diferente o pico de galo, que estamos acostumados a un pico de galo de tomate, cebola e pemento. Neste caso debería ser un chile serrano, un ben verdoso, que aquí é difícil de encontrar. Ahora falaremos tamén dos chiles, pero imos darlle unha variación a ese pico
de galo e imos facer un pico de galo con un pouco de cogombro, vale? E un pouco de aguacate. Vai de dar un pouco de grasa e mantecosidade e frescor xunto con ese cogombro que creo que vai maridar tamén bastante ben cunha mayonesa de chipotle. Sí, xa veis, xa. Non é coandro. Xa vi, Home, xa sabes vi. que o coandro é moi mexicano. Va, escoita, sí, pero que estamos no tachebo. E o máis importante nesta vida é que o mexicano está moi ben. Eu, sabes o que podría facer eu? Xuro, en vez de botar coandro, eu poñería un sombreiro mexicano e cociñaría con el sen un problema. Estaría cantando rancheiras toda a vida. Ahora, se teño que comer o coandro no taco, fastidiasmo. Entonces eu sempre tiro para casa. Pero sí que é importante, teño un pouco de coandro, despois fago chun con coandriño para ti, vale? Perfecto. Sen problema ningún. Veña, lume para aquí e imos empezar xa a nosa ceboliña, veña. Facemos unha cousa. Imos coller un chisme destes, facemos como sempre, quitar estes primeiros pelouriños cos que imos facer despois caldos tamén, que é maravilloso, un segundiño de nada, e facemos así. Veña que empezamos a cociñar xa de contado. Por aquí, quitamos a primeira, a ver, son ben grandiños hoxe, quitamos a primeira capa, como facemos sempre, e tiramos. A ver, eu digo moitas veces que cociñar é un pouco isto, pois fusionar, pensar que vas facer. A min a roupa veña na miña casa sempre se comeu con pataca. Vale, facía unha pataca medio cocidiña, entonces meu pai sempre foi de esmagar moito a pataca. Como isto faime gracia porque ti enténdeme ben destas cousas. Dis que a normalidade é o que cada un ven na súa casa. Entonces eu sempre esmaguei a pataca nos guisos de carne, nos guisos de roupa bella. Aí que ten un pouco de salsiña que quede ben. Vale, e creo que é unha cousa ben galega. Pero despois hai moita xente que che ve a papuxada ese día que vas comer papas. Riquísimas. É como das sopas, Que hai non? xente que non lle gusta ademais mesturar. Eu son de no prato, mesturo todo. Todo. Quero probar bocado todo xunto. É que pois eu tamén, neso parecemos. E falo en serio, mira, teño meu primo Moncho, Moncho, dende aquí, que sei que estás de baixa, bicos para ti tamén. Meu primo Moncho, unha tempada, que veu a estudiar a Coruña, estaba aí nun colexio facendo un FP, e dormía na nosa casa, estuvo vivindo na nosa casa, e cando viña a comer, vía que había un plato de bistés, teño que empezar a bulir, senón eso vai o tal, había un plato de bistés, vale? E un plato de pataca frita, un pouco de ensalada, e o tipo comía, primeiro a ensalada, despois o bisté. Hai xente que sí. Despois as patacas. E iba acabando como por parroquias. E dicía eu, pero a ti que che pasa? Eu, non, na miña cabeza dicía, pero por qué? Pois sí. Porque somos todos diferentes, Iván. Eso, é que é tal cual, pero que é tal cual. E a min, eu buscando e facendo peripecias para que me collera un cacho de tomate, un cacho de leituga, un cacho de pataca, o cacho de bisté, e que todo xunto fora para a boca, e tal. Pois mira, e miña irmá é exactamente igual que a min. Por iso que digo que as casas moito nos parecemos, inda que non queramos, como é o dito que di, canto máis arrimados, máis parecidos, ou como é, tal. Eu xa me son de inventar. Sí, como é. Ai, a máis, como é o refrán ese? Non me acordo, pero sabes o que din? Din ata que as mascotas se parecen os donos. Ah, sí, eu coñezo algúns casos que sí, Que sí, non? Sí. Bueno, pois eso é o que che digo eu, mira. Veña, vamos facer isto. Ceboliña, pa dentro. Neste caso, vale, imos pochala un ratiño, vamos a botarlle un pouquichiño de sal, e o que imos facer é que pois quede así como ben rezumenta, que quede como bastante papuxenta para que despois amalgame toda esa carne. A carne temos que entender tamén que do día anterior podemos empregar un pouco de viño, que xo puxen por aquí, se queremos ir mollando un pouco, pero o principal é facer un pequeno rustrido que poche ben esa historia e que a partir de aí voltamos ca carne para darlle esa tal. Decía que a roupa bella é moi típica nas casas porque en Galicia, inda que pensemos que non, somos moito de facer demais. Vale, entonces, xa que temos a teima esa, que eu non son moi partidario de facer comida de máis, se é para tirar, sí que me vale, se é para aproveitar. E para facer, por exemplo, unha comida tan divertida como a de hoxe, que me parece de verdad unha comida que está bastante ben. E isto tamén está testado, porque moitas veces vos digo, hoxe vou cunha receita nova, ainda nunca probei. Poucas veces. Pero hoxe esta mayonesa está testada que flipades. Pero lembremos nas casas, non máis de 3 días, que decir, igual temos que facer, pois, cociñar unha cantidade máis axeitada aos que somos na casa, porque máis de 3 días non deberíamos seguir comendo a mesma comida. Eso é certo. E outra cousa, cando facemos e falamos das cadenas de frío, cando falamos do produto, é importante saber que cando estamos, unha vez que se fai o cocido tal, ter primeiro uns
uns recipientes herméticos para meter aí, que non se vaya metendo todos os zumes da neveira, como lle digo eu, porque a neveira tamén ten unha pequena contaminación, debe haber por baldas, estar todo preparado, pero bueno, 3 días como máximo para estar, xa é creo que unha boa data para poñer, non vayas a comer a carne esta que che sobrou unha semana despois, porque igual, eu, por exemplo, o polo, se non o fago así, xa non o como. Fíjate, o xarrete, perfectamente. O touciño, perfectamente. O chorizo tamén. Pero o polo, como non lle bote aquí algunha historia, algún refrigancho, xa non me gusta. Colle como un amarguexo raro. Pero da tarde pa noite, directamente. Veña, imos cortar unha pequena xulianiña e imos ir metendo tamén isto para aí, que queremos que poche. E despois imos picar a carne. E a ti contame un pouco. Que che parece? A ti, hoxe, exótica tamén. Hoxe vai estar un pouco de picante. A min gustame un punto exótico. Sabes que, bueno, ademais, mira, pasa unha cosa curiosa. Estaba pensando antes, cando vin receta mexicana, pensei, teño dúas boas amigas mexicanas que non teñen nada que ver unha ca outra. Estive pensando que na miña vida adulta os vínculos que establecín con xente, a maioría son de xente que non naceu aquí. Que non naceu aquí? Sí, curiosidades da vida. Verse que conecto mellor. Unha das miñas amigas mexicanas treume outro día unha sal que ven mesturada con saltamontes picados, así en forma de sal. Sal con saltamontes. Aí comese de todo tamén. Trouxome, díxome, seguro que ti sabes para que usar isto. Porque ten moita proteína, seguramente. Home, pois eu estaría xa pensando, a ver, cales son as propiedades, Lidia, dos saltamontes? Son unha proteína do futuro. Escoita, os saltamontes é dun dos manxares das troitas. Meu pai era... Ai, sí, non sabía. Flipas. Meu pai era un auténtico pescador de río, vale? Ademais, di a xente que pescaba moi ben. Pero empezou pescando, non sei como se dirá en galego, a cucharilla, que é unha típica mosca así metálica que fai como un tal, que era moito de carrete, pero despois as troitas máis grandes e o punto, a pesca que máis lle gustaba era a pesca do saltón, que lle chaman, que é unha cana que ten un fío, non ten nin carrete, e vas como xogando un pouco no río con ese saltón que vai un pouco vivo, como facendo que salta pola auga, vale, que está ainda movéndose. E aí pillas unha troita un pouco máis grande. E a troita co saltón, cando ten fame, bueno, adoece, como lle encanta, Flipados. Vale, mirade por aquí. Temos xa empezando a pochar toda esta historia. Ese pemento, vamos a darlle un pouquichiño de lume. Temos agora tamén ese viño para que pouco a pouco se vaya a facer. E a nós, tócanos algo tan sinxelo como isto, que é empezar a cortar a carne. Mirade, teño por aquí, vou coller un pouco de polo, imos facer unha cousa. Vou coller tamén isto. Isto é tan sinxelo como agora meterlle as maus, A mí, sabes onde me gusta a roupa bella? Donde? Bueno, sempre botolle, pues eso, cebola e pemento. Vale. Despois botollo, gustame encima dos feixóns verdes. Porque pues estaría moi ben. Fervidos, sabes? Sí. Botarlle por enriba, é unha mestura que me gusta. Que sería perfecto. E farías unha comida, se tes os feixóns verdes cocidos ou de bote, ou xa estes cocidos e tal, unha comida en que? En 10 minutos. Porque isto é unha das cousas que queremos contar tamén destas historias. Que vas a dicir? Lembramos tamén, non deixemos a pota do caldo en riba da cociña de leña, que é moi típico, dixala ali, nin a temperatura ambiente. Cando rematamos de comer, de facer o caldo, da comida, xa vai todo en refrigeracións. Isto que dicía antes, rapidamente, o congelador ou a neveira. A pota aí, que é moi típico, moi galego. Ademais, pero explica por favor o porqué, porque isto é importante das bacterias e o que pode pasar, porque parece que tal, pero multiplícase non sei que exponencialmente, falaban aí das... Claro, as bacterias gustalle o calorciño para proliferar. Paralízase, o frío non destrúe, pero paraliza, ralentiza esa proliferación dos microorganismos. Para totalmente, 3 grados, 4 grados da neveira, eso xa non é o mesmo, non? E se algo, sobre todo, que vamos a consumir os próximos días, o día seguinte ou incluso o seguinte, non pode estar a temperatura ambiente porque aquelo é o caldo de cultivo ideal para que prolifera ali de todo. Exactamente. Mira, isto que imos facernos agora é isto. A ver, temos un cacho de graxiña ben bonito, vale? E de pancetiña. Inda creo que vai sobrar un pouco para a roupa bella doxe, porque tampouco queremos facer, pero isto ímolo picar ben. Imos facer unha cousa tal que así. Mirade, para que despois o taco teña sentido. A min esta graxumada vaime encantar, e sobre todo, cando volva a pillar un pouquichiño de calor xunto cas verduras, vai amalgamar todo e vai facer como unha especie de pegamento, para que despois, cando estás comendo no taco xunto ca mayonesa de chipotle, ese pico de galo ben fresquiño co cogombro, se che pegen os labios. Non hai cousa máis bonita que iso. Vale, veña, vou picar tamén un pouco este polo para que non vaya tan grande ocho, e así xa vamos metendo todo pa aí, porque así che vai. Mira. Pois fíxate que os chiles é un básico
algo que sempre hai na miña neveira, dos básicos, non? Dos fondos de despensa, que digo eu. Ahora vouche dicir cousas dos chiles, pero contame. Sabes que hai xente que ten fondo de armario, hai xente que sabe destas cousas como a ti, que sabe ver Eso moi roupa, de moda, desas esto moi cousas. de moda. Fala dos fondos de armario, eu falo dos fondos de despensa. É dicir, eses básicos que deberíamos ter na nosa casa para apañar a comida da semana. Porque a moita xente se lle dificulta moitísimo o tema de ir á compra. A ver, a min é algo que me gusta. Hai xente que lle gusta que disfruta da compra. Eu tampouco disfruto moito, nin de compra nin das compras. Eu son máis de comprar por internet a de comida, Non, digo a compra de comida. As outras dame moita preguiza, pero de ir ao mercado, ir a mirar o que vou a comer, a min eso encántame, non? Vale. Pero hai xente que se lle dificulta moitísimo. É como moito traballo mental, moito esforzo e ao final acaban indo a mercar o día, a improvisar. Sen lista da compra, comprando mal, vale? Sei por onde vais. Dalle. Un consello, intentemos ir, sobre todo se a compra é no supermercado, é diferente ir ao mercado, a froitería, a peixería, pero se vamos a facer a compra no supermercado, mellor como máximo unha vez a semana, organizarlos para non ir con máis frecuencia. Vale. Por varios motivos. Primeiro, perdemos un tempo valiosísimo que poderíamos invertir en estar cociñando ou estar descansando. Que eso tamén é importante, o de descansar, que nos tempos que corren cada vez descansamos menos, se gusta, medalla. Perdese moito tempo, non na compra diaria, porque moita xente ten un supermercado baixo da casa ou ao lado e di, xa paro, pero entre unha cousa ou outra cola de tal, perdo media hora. Sí, e vas na hora punta, non te tal, sí. E despois a xente está comendo a correr. Cociñando a correr, vale. Despois, gastamos máis cartos dos que necesitamos, porque ao final non mercamos só o que necesitamos para ese día. Sempre picamos algo máis. Os supermercados están, de feito, distribuídos para iso, non? Sempre os alimentos de primeira necesidade están ao fondo, non? Para que pensemos antes por outros sitios. Tal cual, eso está... Hai xente que estudia só para iso. Xa cho digo agora. Son máis listos do marketing, dalle aí tamén. E despois que tendemos a mercar máis impulsivamente, non? Non tendemos a elexir alimentos que máis nos favorecen, senón que máis nos apetece nese momento. E se imos con fame, aínda máis. Claro. Eso digo moitas veces, cuidado ca fame con ir de compras. Empezas a comer chuminadas, empezas a comprar historias raras, chocolatiños, azúcar, porque estás ca glucosa aí, dicir, dame un pouco para min. Pañe. Pois básicos un pouco na compra. Se facemos unha compra semanal e queremos seguir as recomendacións de consumo, cantas verduras e cantas froitas teríamos que mercar nunha compra semanal? Pois estaríamos a falar... Moito. Bótalle. Por persoa, bótalle. Por persoa... En kilos ou... Sí, en kilos, por persoa. Por persoa en kilos? Sí. A ver, eu que son de bon comer, Alejandro tamén é de bon comer, ahora temos a Miguel, el cociñeiro tamén vai comer como un animal, pois eu creo que... Por persoa, nunha semana, 3 kilos, 4 kilos de verdura. Por aí, sí. Toma, como a fío, Sí. Entre 3,5 kilos, 4,5 kilos de verduras, entre 3,5 kilos e 5 de froita. Por que máis de froita? Porque ten menos porción comestible, non, ao final. Vale. Pesa máis a parte que non comemos. Pero máis ou menos é a cantidade por persoa a semana que deberíamos de estar mercando se queremos cumprir un pouco as recomendacións de consumo. Vale. Importante, ter un plan B que non se estrague. Por exemplo, ter sempre no conxelador verduras ultraconxeladas ou verduras en conserva. Vale. Por qué? Que pasa se nos rematan as verduras? Porque comemos moitísimas verduras unha semana, estamos moi, non sei, con antollo de verduras, e faltan 2 días para o día da compra e non temos. Bueno, pois temos no conxelador ou temos na despensa. É algo non perecedero, se non necesitamos non se estraga, pero temos un recurso rápido aí. Vale, perfecto. Que máis? Que máis podemos facer? Quero máis consellos, que a xente isto gustalle moito, Lidia. Vale, máis consellos. Podemos ter un plan B incluso de froita. Podemos ter froita deshidratada, podemos ter froita enlatada no seu zume. Vale, cuidado con eso, con o seu zume, que é importante. Por que? Pode ser un plan B se nos rematamos a froita e ainda non falta un día para ir, por exemplo, a mercar, non? Vale. Despois, co tema do peixe igual. Hai moita xente que non consume peixe, porque claro, vamos con presas, non temos moitas veces tempo nin para cociñar, menos aínda para ir ao mercado a mercar o peixe cada día, non? Sí. Bueno, pois podemos mercar peixe o día que imos a facer a compra semanal e o resto do peixe da semana podemos mercalo ultraconxelado, podemos ter conservas de peixe. O cuxaronos tamén. Sí, sempre se é unha especie que xa hai ultraconxelada, mellor mercala ultraconxelada. Vale. Falamos moitas veces... Digo por qué, isto é importante, que moitas veces falamos de que pensamos que compramos mal e ainda ali a outro día que hai pescado conxelado de mellor calidad que o do fresco. Sí, claro. Co que parece fresco. Sí, claro, Sí, di. claro. Pero explica por qué, porque isto a xente na casa tampouco non sabe. O peixe ultraconxelado conxélase nos barcos, en equipos de ultraconxelación. Con temperaturas
tochísimas. Sí, conxélase en cuestións, non sei se de minutos, quero dicir, que pasa esta ultracongelación detén o proceso de descomposición do peixe. Ben. Cando nos mercamos o peixe fresco, dende que se capturou ata que chega ao noso punto de venta e ata que o cociñamos, ese proceso de descomposición vai avanzando. Se o conxelamos na casa, os nosos equipos de conxelación na casa non son de ultracongelación. Aí estamos, aí estamos. Tarda horas en que o corazón do peixe este completamente conxelado. E mentres eso non sucede, sigue avanzando ese proceso de descomposición. Vale. Que se volve a reanudar cando desconxelamos. Cando desconxelamos, volvemos a facer as cousas. Por eso falamos tamén de desconxelar na neveira, non desconxelar na temperatura ambiente, en estas cosas. Tede cuidado con iso. Vale, un segundo, antes de nada, que vamos a seguir falando deso, porque técnicas hai moitas, pero sobre todo con que saibamos nós, que isto é importante, que saibamos que o pescado conxelado é unha boa opción, para min xa me quedo. O sea, apunta eso, de toda esta información apunta. Primeiro, o da compra e tal, que o orde é importante para comprar mellor, para que tal, incluso para a carteira, que isto gustoume que lle dixeches, para a carteira tamén, que a xente aí cando doe, hai que mirar, como que hai que mirar iso? Vale, pois eso por un lado, e por outro lado o que falamos sempre, que se apuntas que o pescado conxelado que hai é de boa calidade, sobre todo xa sabes onde compras. Hai xente que empezas a ir ao supermercado e diz, hoxe compra isto, non compres isto. A veces a relación cos nosos peixeiros, cos nosos carniceiros, cos nosos super é bastante importante, porque a min, home, eu neste caso o peixe controlo bastante ben e se está fresco ou non, pero hai xente que non. Se tes confianza, é como ir a comprar o pan, non? En plan, non che va a dar un cacho de pan duro, tal. Pois se tes confianza, a xente che vai un pouco a tirar por ese peixe e colle isto por aquí, e incluso vai sabendo os teus gustos, por eso de falar está moi ben. Hai xente que ten a sorte que envelle a peixeira a casa, tipo nas aldeas, cando... É por WhatsApp agora. Ahora a miña irmá mande por WhatsApp o que hai. Eso é un luxo, Sí, sí, mande o peixeiro a miña irmá. Miña irmá vive, bueno, nun pueblo, non ten unha pescadería xusto ali na casa. Entón, que fan eles? Eles mandan unha lista de WhatsApp, hoxe temos eso, a tanto prezo, tanto tal, e tiran millas por aí. O sea, é importante. Cólleme, por favor, esta historia. Vale, mira o que facemos nós. Ahora vou meter esta aguacate tamén aí. Vai levar un pouco de zume de lima, o sea, que se ti me podes ir facendo xa un pouquichiño de zume aquí, sería unha maravilla. Porque, neste caso, este pico de galo é un pouco diferente, como podedes observar. Por qué? Porque non leva tomate, non leva pemento, non leva tal, pero sí que leva ese cogombro que o toque fresco, que xunto con sal e un pouco de lima, para contrarrestar a capsaicina deste chile vermello, vale? Vai ser maravilloso. Xunto tamén cun aguacate, que neste caso ímolo cortar en rebandas pequeniñas e imos metelo aí, porque dai un ataque de cremosidade e entuosidade bastante importante. Cousas que me gustaría contar tamén, que, por exemplo, temos oficialmente malladas 64 especies de chiles en México, pero parece ser que hai máis de 200. Hoxe temos un chipotle que ten un toque afumado maravilloso. Se non o encontramos con un jalapeño ou con un pimento de padrón e un pouco de pimento en pó afumado, tamén estaremos facendo unha cousa bonita. Así que, como xa sabemos máis cousas dos chiles, pero non vos quero matar a información, deixamos que se acabe de facer un pouco a verdura. Con esa roupa bella, con esa carne que tivemos aí, faremos un pouco de picado este aguacate, este abocado, e acabamos nun chisquilichasqui de montar toda a receita. Veña que nos vemos agora. O sea que... Como me gustan as rancheiras, amiga. Non sei se son rancheiro ou non, como me gusta a música. Mirade, aquí estamos intentando ir quentando xa as nosas tortillas de millo. Así que, paniño, para que quede ese aroma, ese perfume, as tortillas de millo, por certo, teñen un toque diferente, se son nixtamalizadas ainda máis que as de fariña, pero vale calquera, e tamén valería unha filloa. Veña, por aquí temos unha historia, está algún dicindo, como que taco? É moita fusión xa, filloa, xa non queda casi restos mexicanos. Eu se tivera filloas cun caldo ben feito, dese cocido, que tal, miña nai xa estará dicindo, pero por que non fixeches eso, tolo? Veña, chisco de aceite por aquí, porque outra das cousas é que fixemos estas espetadas de lagostinos. Mirade que cousa bonita. Bueno, isto de poñelo así foi cousa dela, vale? Eu espeteinos, pero ela despois puxo así un abanico para que queden así moi bonitos de lucumía. Mira, isto por aquí, un chisco de sal. Simplemente, non precisa absolutamente nada máis. O lagostino, se está ben fresquiño, se ben chulo, listo que vai. E mirade, por aquí, que se poña a ruxir un anaquiño. Vai ser nada, Un chisqui-chasqui, xa veredes. Aquí, isto vai por aquí.
Isto vai por aquí, imos quentando, imos facer, neste caso, estes por o de agora. Veña, a máis cos espetos é moito máis sinxelo de facer. Poñemos eso por aí. Va, outra pingueira de aceitiño por aquí e tiramos. Mirad o que facemos agora. Teño roupa bella. Teño por aquí o noso pico de galo diferente. Hai que cambiarle o nome. Vale, sí, pico de churra ou algo así. Pico de churra, vale. De jaliña, de pita. Vale. Pico de pita, gusta. Pico de pita. A mí tamén me gusta. Veña, chisco desa lima que me dixo que iba a quedar moi ben alguén. Xa verás como así, con ese chile vermello que tira millas. Temos un chisco de sal tamén por aquí. E, por suposto, como teño suave aí, vou coller este, que me gusta un pouquiño máis. Veña, con isto é máis que suficiente. Se me pos a remexer aí, xa está. Remexe e temos o pico de galo feito. Eu collo o chipotle, vale? Unha culler. Un pouco de ovo. Collo unha culler, doucha por aquí. Toma. Este ovo, rapidamente, vai para aquí. Xa veredes. Co boneco este do inferno, como lle chamo eu, que fai máis ruido. Que ruido fai. Veña. Por aquí hai que darlle a volta tamén os nosos amigos, os lagostinos. Veña. Ovo. Perfecto. Tortilla. Damos a volta. Empezamos a... Isto xa é, biches. Xa empezamos a 4 maus. Mirade, isto tamén. Rápidamente, non quero que se me pasen. Isto sí que é importante. Como teño pau, é xinxelísimo darlle esta voltiña. Con eso, un minuto máis están feitos e seguimos co outro. Vale, aquí, toque de picante que ti queiras. Por favor, é importante. O toque é medio, 1, 2, 3, empeza a xogar ti co que che dé a gana. Importante, aceitiño. Mirade. Mais ou menos eu vou sempre a ollo, pero por un ovo son 200 ml de aceite. Oliva, suave, vale? Polo de agora, así. Isto, por aquí. Nós, como somos auténticos animais, 2. Vale? Chisco de un ácido, neste caso vinagre. Podía ser tamén a lima, valería, pero teño por aquí isto, un chisquiño, vale? Unhas pingueiras. E un pouquiño de sal. Sí ou que? Aquí está. Hai que darlle tamén unha amada de perexil para botar ya ese pico de galo que non se me quero olvidar, pero xa o pico eu agora. Nós o que facemos é, primeiro, sacar os lagostinos. Mirar como están quedando, mirande que cousa máis chula e máis maravillosa. Imos quitando así camao, vou baixar lume a isto. E collo os outros 3 e pa dentro, tal cual tamén aí. Veña, que se sigan facendo, sacamos. E mirade a maxia das emulsións, vale? Que moitas veces falamos, como un día destes explico físicamente ou químicamente, máis ben, como se fai unha emulsión, vale? O porqué deses polos negativos e positivos que se xuntan, vale? Neste caso, a proteína do ovo xunto con ese aceite. Pero o que facemos nós é, aquí directamente, ten sal, ten todo, un allo tamén lle daría ben, pero é pequeno ruxe, e empezamos a traballar con ese chipotle afumado, con ese ovo, ese sal, ese ácido, e mirade que rapidamente ímolo pulir un pouco para que non caia moito tropezón, pero o tropezón a min gústame tamén. Facemos así, e mirade como emulsiona rapidamente esta salsiña, como vai lle dar, que vamos a dar un toqueciño máis, como damos volta tamén a esa tortilla rapidamente. Ven por aquí, vamos a cambiar, bona por aí, así xa ponemos traballando, eso é. Cambiamos aí, botamos esa por aquí, eso é, esta por aquí, e seguimos a traballar. Chisquilichasqui, axuda aquí a miña compañeira, acabamos esta emulsión, un pouco de perexil, e a turrar! Hoxe cociñamos tacos de roupa bella con lagostinos. Comezamos picando as ceboliñas e os pementos para rustrir cun chisco de aceite. Ao mesmo tempo que picamos as carnes sobrantes do cocido do día anterior para integrar ao rustrido, que iremos mollando cun pouco de viño branco para facer unha auténtica roupa bella. Mentres facemos un pico de galo diferente, picando o cogombro, o aguacate e o chile vermello, para mesturar con zume de lima, sal e aceite, e por outra banda, quentar as tortillas nunha tixola. De seguido, douramos os lagostinos en espetadas e facemos unha mayonesa perfumada con chipotle, para montar os tacos con todas as elaboracións e chingale güey, que comeza a papatoria! Ai, Dios mío querido, México lindo querido, como están os tacos do Estache Bo con roupa bella? Non sabías ti que se podía facer estas cousas. Mirade, cas sobras dun cocido, un lagostino por riba, un pouco de rustrido de cebola e uns pementos, e unha mayonesa de chipotle
flipades. Se lle pos o punto fresco ese dese pico de galo con cogombro, a alucinar é o seguinte. Así que xa sabes, tacos do Está Che Bo. ¡Aburiño! Esto é moi bonito, pero como se come? A ver. Ai, Dios mío.